Lonxe quedan os tempos nos que íamos á carnicería, mercábamos un filete de tenreira sen mirarlle case o prezo. Esta carne estáse convertendo cada vez máis nun artigo de luxo. A carne de tenreira encareceuse nos últimos meses ata alcanzar prezos récord. Unha suba que xa pagan tamén os petos dos consumidores. E hai quen xa acode ás carnicerías en busca de alternativas. En vez de levar a chuleta de terneira, como sempre, podemos levar o que a julla de terneira. O que máis están levando, sin duda, é o polo, porque a xente cada vez reclama máis os traseros de polo abertos porque son moi económicos. Pero a pregunta é, por que non deixa de subir a carne de vacún? A demanda que se mantén constante, pero a oferta que escasea é un dos principais factores. Na última década, España perdeu máis de 180.000 explotacións agrarias, en parte porque falta relevo xeracional. En Galicia, a idade media dos gandeiros de vacún sitúase nos 57 anos. E a isto súmanse as recentes enfermedades que afectaron ao gando, como a lingua azul ou a dermatose nodular, que tamén colaboraron coa reducción de cabezas e o aumento dos custos de produción que comezou coa guerra de Ucraína. Pienso sube, as forraxes suben, medicamentos veterinarios, toda a burocracia que temos que levar detrás dunha explotación. Tanto é así que a carne de vacún foi unha das protagonistas da inflación no 2025 e os datos reflexan que a tendencia se mantén no que vai de ano. En marzo, a tenreira situouse segunda no ranking dos alimentos que máis subiron de prezo, un 13,7% respecto ao mesmo mes do ano pasado. A pregunta é, está a carne de vaca a converterse nun produto de luxo? Estamos deixando de consumir máis tenreira por mor dos prezos prohibitivos? Pois o certo é que as cifras baten récord semana a semana, non? Sí, cada vez que hai poxa, os prezos soben un chisquiño máis. Por exemplo, hai uns días, na feira de gando de Silleda, unha vaca acadou máis de 8.400 euros, marcando un novo récord histórico. E outros exemplares vendéronse ali tamén por alrededor de 8.200, 7.500 ou 6.000 euros, nunha mesma xornada. Se comparamos con hai uns anos, o cambio é claro, un tenreiro que custaba uns 600 euros, hoxe chega aos 1.200 facilmente. E a vaca de produción común sitúase de media por riba dos 3.500 euros, segundo a súa calidade e a súa demanda. Esta suba explícase pola redución da gandeiría no rural galego, polo mercado premium de carne de calidade, cada vez máis buscado, o encarecemento dos custos e tamén pois por unha forte competencia nas posas que empurra os prezos cara arriba. Visitamos un asador hoxe no Porto do Son. Como lles afecta esta suba que converte certas carnes nun auténtico produto de luxo, Óscar? Vamos yo preguntar, Bernardo, pero que me está subindo a min o apetito de ver este cacho carne tremendo que temos aquí, pero Sergio, chega tamén, por favor, porque claro, isto está subindo moitísimo. Como vos está afectando a vos e aos vosos clientes? Pois afecta, claro, de maneira, a ver, cada vez hai máis demanda, igual ou máis, a produción cada vez hai menos gandeiros que se dedican a isto e, ao final, o que fai o precio é o cliente. Canto máis demanda, menos produción, máis prezo. E isto provoca que teñades, por exemplo, este cacho carne que temos aquí, que é un dos cachos de carne da vaca récord. Da récord, sí. Esta fai 3 semanas que foi superada, ora esta semana pasada volveu a ser superado outra vez, así que imagínate como está o mercado. Porque ti por esta canto pagaras? 7.789 euros. Que se di pronto, pero... Pagar a bandeira, que foi o que comprar o exemplar. Exactamente, claro, que isto é un dos cachiños que queda. Temos aí na neveira tamén no refrigerador aí outro dos cachos que quedan, que xa vemos que non é moito. É dicir, a xente pegoulle caña, eh? Claro, nós compramos os 2 lomos, un só vendemos, e agora estamos nada co segundo, que prácticamente pronto voará xa. E o que me dicías que, efectivamente, xa non é a récord. Non paramos de batir o récord continuamente, e isto para vos supón, claro, o gasto é moi grande, tedes que tamén subir o prezo. Claro, nós temos que ir acorde, nós temos que poner o noso marxen, aparte, eso, despois o cliente, pois, eso, canto máis demanda, máis prezo. Notades que a xente cortas un pouquiño máis, ven menos a xente ou como fan, Sergio?
A ver, vir sempre ben, sempre, sabes que xente se fai unha remolona, sempre protesta un pouquiño, pero ao final, se queres calidad hai que pagar. Todo o mundo sabe como está o mercado, eso prácticamente hoxe en día. Claro, porque tamén o mercado, non, moitas veces antes falábamos de que un pouco tamén sube isto porque está tendo moita repercusión internacional. Ven moitísima xente de fora a comprar a nosa carne, a nosa tenreira. Claro, a ver, cada vez hai menos produto, hai menos gandeiros. Cada ano hai menos gandeiros. O produto cada vez é menor. A demanda dispárase, tanto a nivel nacional como europeo, incluso internacional. E canto pode valer un chuletón así destes premium? Destes premios, pois mira, nós vemos un precio moi bo. Este foi, bueno, como sabedes, foi da vaca que bateu un récord. Nós temos 90 euros kilo, salen pezas aproximadamente de 2 kilos, pois sobre 170, 180 euros. Pois xa sabedes, amigos, a ver, está caro, pero está moi bo. Eu opinando isto, a verdade é que non sei se me rascaría o bolsillo, pero mi madriña, está me caendo a baba, Rocío.